sobre todo, dicíame, eu cando era pequena xogaba dentro das minas, chamabanlle minas ali, agora vimos tamén con iso, e había moito azulexo dentro. Azulexo está clarísimo que eran vasillas de barro de hai 6.000 anos, que algunhas delas, dicíame, unha díxeme, eu rompí unha delas de todo, que estaba enteirina. Claro, non había conciencia do valor que tiña aquilo, imagina de hoxe. Hoxe choraríamos ante algo así, non? Pero non se lle daba valor. Pero iso foi xerando ao mesmo tempo historias. A xente creaba historias ao redor deses lugares. Algúns deles porque seguramente xa tiña unha historia que se foi transmitindo, pero creáronse lendas, historias, personaxes que podían vivir nelas, etc. Iso falámoslo un poquinho máis adiante en canto nos metamos nesa cuestión. Vou seguir aquí. Denominacións. A arqueoloxía nosa, que é moi antiga, ao longo destes milenios de anos, foi arrastrando tamén palabras e foi traendo asa actualidade. Por exemplo, unha vez collín un libro que utilizaban os arqueólogos para topar lugares arqueolóxicos de todo tipo, que tiña máis de 90 palabras. En canto algunha desas 90 palabras aparecían na paisaxe, porque alguén dicía, aquí é o coto da Rota, por exemplo, pois esa rota se lle podía facer evidencia que podía haber un castro. É dicir, máis de 90 palabras que podían denominar os nosos lugares arqueolóxicos. Por exemplo, con respecto ás mámoas, temos un montón delas. Mámoa é a máis común que temos pola forma de mama que ten, de peito, de muller, non? Na paisaxe, imaginado que hoxe en día as mámoas son moi baixiñas, 1 metro, 1,5 metros, 2 metros poden ter algunhas, pero foron pouco a pouco desgastándose. Pero podían ter tranquilamente máis de 3 metros no seu momento original. Entón, iso chamaba a atención na paisaxe. E cando hai un campo de mámoas, como este que temos aquí entre Vigo e Redondela, que ten 36 mámoas todas xuntas, nunha planicie, imaginando que era unha perspectiva daquela época, a xente que vivía ali, movéndose polo medio delas. Era unha paisaxe, un bosque de mámoas, maravilloso. Ben, fui traendo ese tipo de palabras. A outra palabra que está asociada a mámoa é o dolmen. Dolmen é unha palabra, en cambio, moderna, non é propia nosa, cheganos do ámbito europeo, é unha palabra, pois ben, atlántica, chamamos así, porque non está moi clara a orixe, se é bretoa, se é británica, especulase con varias posibilidades de orixe, pero dolmen fai referencia ás pedras que hai dentro da mámoa. Esa sería a principal diferenza entre os dous conceptos. Mámoa é o conxunto inteiro con esa protuberancia de terra, e o dolmen sería a construción interior, inda que indistintamente se lle pode chamar ainda así e todo. Pero temos, por exemplo, outras como Anta, as Antas, que por aí, as Antelas, a Lagoa de Antelas ou Arabos, aí na Baixa Limia, non? Hai un concello en Galicia que se chama Antas de Ulla. As Antas son dolmens tamén. Outra é a Arca e Arquiña, Chan de Arquiña, que temos aí no Morrazo, por exemplo, que é un dolmen maravilloso, grande, coa súa tapa e o seu corredor. A Chan de Arquiña, pois Arca é outra das formas que temos aquí. Pedra da Arca, por exemplo, que temos, que coñece en Malpica, sin ir máis lonxe. Outras que temos, e esta vai soar máis próxima, é unha palabra como Medoña, Medorra, Madorra. Fixados, son variantes. A praia da Medorra que coñecemos aí en Nigrán, fai referencia a isto. Pero quizáis tamén a palabra Madroa, se son a variante de Madorra, Medorra. Non sei se tes máis coñecemento nese sentido, de que asociades ou non. Pero teño lido en algún libro que, en efecto, Madroa pode facer referencia por derivación a Madorra, Medorra, que é o lugar onde hai mámoas, a ruta das mámoas da Madroa. De acordo? Ao redor da Madroa. Ben, que temos por aí. E depois temos casa, caseta, casota. Tamén tedes unha reproducción dunha casota, a casota de Freáns aí fora que realizastes tamén, que nos estivo enseñando Enrique. Forno, forniño, altar, as minas que chaman aquí na zona de Redondela, por lo que puiden comprobar. Como vedes, hai moitísimas denominacións. Vos tedes que estar atentas a esas denominacións. Ben, e que podemos salientar delas? Que son as primeiras construcións humanas que existen en Galicia. As primeiras construcións humanas, as máis antigas de todas. E o que máis destaca delas, e que sendo as primeiras construcións humanas, son tamén das máis monumentais. Digámoslo en relación á tecnoloxía que dispoñían naquele momento para poder realizalas. Hoxe en día, se nos poñemos a construir unha mámoa auténtica das grandes, levaría un traballo inmenso. E temos todo tipo de maquinarias industriais, ferramentas. Eles non dirían nada. Estamos falando da idade da pedra.
E somente dispoñían diso, de pedra, de madeira, e despois de lume, de auga. E a gran pregunta é, cando se construen as mámoas, as lousas que utilizan pesan toneladas, Aquí temos algunhas que superan as 10 toneladas, alguna pode chegar incluso ás 15 toneladas, inmenso, pero noutros lugares de España, que pensan ben a cabeza de Antequera, ten unha lousa superior que pesa 150 toneladas. Non había rodas. Como transportaban algo sin ter rodas? Seguramente con rodetes de madeira, porían de debaixo. Canta xente pode arrastrar iso? E como tenían que calcular o terreo, porque costa arriba é imposible tirar por unha lousa de tantas toneladas. Imaginade o traballo inmenso que tiñan que realizar, además un traballo colectivo. Non o podían realizar 4 persoas, nin 5. Necesitarían tranquilamente máis de 100 persoas, seguramente, para traballar ao redor dunha mámoa, unha gran mámoa, por lo menos. Comprendedes? Eran traballos colectivos. Aí sí que tiña que haber unha organización social bastante estable e funcional, que funcionase ben. Se non se levaría adiante. Era un esforzo inmenso que tiñan que realizar. Primeiro, como arrancas da pedra, da rocha nai, unha lousa que pese 10 toneladas? Como a cortas? Porque podes cortalo ao redor, pero como te metes dentro dela ata ser capaz de despegala? Intentade pensar como faríades vos na actualidade algo así. Dadevos conta o difícil que foi para aquelas persoas. Pois tiñan que utilizar seguramente cuñas de madeira que lle fosen metendo, rascar con pedras. Estamos dicindo que non había metais. E logo utilizar tamén o lume, porque o lume vai queimando a pedra e vai facendo escachar, co que fai máis fácil seguir raspando. Pero canto tempo levaría cortar unha lousa de 10 metros de longitude? Algúnas delas chegan casi a 10 metros de longitude, Imaginarei a inmensidade de lousa que se colocan en unhas tampas. Pois facíano. Era asombroso, pero lograrono. E lograron, xa vos digo, máis de 9.000 están catalogadas na actualidade que se conserven. As que se perderon son moitísimas. Aquí entre Vigo e Redondela perderonse moitísimas delas, pero moitas. É curioso que manexei un mapa, por exemplo, de principios da democracia, en 1979, onde había 58 catalogadas. Aquí, en Redondela, 58. Hoxe en día quedan 46. Curioso. Nestes poucos anos de democracia que levamos, que temos 40 anos de democracia, destruíuse máis patrimonio que en 6.000 anos de historias que había dictaduras, que había gobernos, digamos así, reinados, monolíticos, etc. Agora que temos leis para preservalas é cando se están destruindo tamén con maior velocidade. É alucinante. E se non hai unha sociedade civil, vos, nós, que esteamos aí sempre machacando na administración de que hai que conservar, que non se pode atacar, nin se pode danar, nin nada, perderíase moitas máis. Por qué? Porque hoxe en día a montaña, onde están situadas moitas destas mámoas e gravados rupestres, está sufrindo unha presión urbanística e industrial tremenda. Pistas forestais, asfaltados, tendidos de correntes eléctricas, pasos de gasodutos, de Telefónica. Por exemplo, aí temos a principal mámoa de todo Monte Penide, que se chama Mámoa do Rei, ten un poste de Telefónica chantado no medio da mámoa. Daderos conta, ese poste ademais implicou que por aí houvese unha javia atravesándoa. Eran arquitectos que pasaron, eran técnicos, ademais, que pasaron por universidades, pero que non tiñan os suficientes coñecementos para saber que aquilo era intocable. Foi así, daderos conta. Ben, aquí tedes unha representación dese traballo colectivo que representaría a creación dunha mámoa. Dadevos conta que é dun dolmen. Isto é unha especulación, pero eu xa imagino como poderían subir esa lousa tan inmensa por esa costa arriba que era a propia da mámoa. Seguramente terían que facerlo desde moito máis atrás, para que houvese a menor pendente posible. E era un traballo de colectivo de moito esforzo. Ben, conservamos algunhas das máis impresionantes de Galicia hoxe en día que se están restaurando. Por exemplo, o Dolmen de Dombate. Se non fostes velo aínda, esta é unha visita obrigada, porque ademais está na Costa da Morte, no corazón da Costa da Morte, que é un dos lugares máis bonitos que temos en Galicia para visitar. Eu vou continuamente a Costa da Morte porque é interminable o que se pode ver por ali. Aparte de que hai un concello que se chama Vimianzo, que creou unha ruta de mámoas espectacular, porque conservan moi ben as mámoas ao redor de Vimianzo, moi ben conservadas, é unha ruta ben indicada. Pero, do que é a Costa da Morte, este é o elemento máis importante que temos. Cando deades unha volta ao redor do Dolmen de Dombate, eu coñecino cando ainda non estaba así, preparado como museo, era un dolmen típico como este que temos aquí en Candeán, a Casa dos Mouros de Candeán, que apenas levantaba 1,5 m, 1,80 m de altura,
E agora, cando fun visitalo así, quedei alucinado. Dixe, como é posible que haxa lousas de 4 metros e medio de longitude chantadas no chan? Que o que se ve aí. Maravilloso, Dadevos conta. Ben, pero fixadevos que aquí hai un elemento tamén que quero salientar. Hoxe un día, o bonito dos dolmens que temos ao noso redor é velos así, como está este, coa pedra ao aire. Por exemplo, este ven a cabeza o dolmen das Xeitos, se coñecedes de referencias bibliográficas ou así, de velo en libros. Estes dolmens que teñen a tapa, que están completamente... Ali, mira, naquela exposición que temos é o de arriba, non? Da dereita. Sí. Aí o tes. Pois é espectacular velos así, pero é o traballo que deron, que estamos dicindo que crear unha obra como esta, non? Coa tecnoloxía que había naquele momento hai 6.000 anos de antigüidade. A cuestión é que isto, despois de todo ese gran esforzo, de toda esa beleza, porque realmente un dolmen é un elemento paisaxístico e urbanístico moi fermoso no lugar onde está, non era para ser visto polos vivos. Isto que tedes aí, o dolmen de Dombate, a xente viva non o miraba, porque era cuberta con terra. Era para ser visto polos mortos, digamos así. Non eran casas para os vivos, eran casas para os mortos. E aquí quero entrar nun concepto moi interesante, moi importante. O ser humano naquela época podía vivir un máximo de 40-45 anos. Así que non chegaba a maiores. Morríase porque non había nin medicinas, nin había nada, e os traballos, como vedes, eran inmensos. A xente duraba moi pouco, 40-45 anos, e acabou a vida. Hoxe en día para nós está empezando a vida, por así decirlo, a partir dos 40, que nos renovamos de novo a partir desa idade moitas veces. Pois ben, eles seguramente vivían en aldeas precarias, feitas con adobe, feitas con pallas, madeiras ou que fose, porque non temos aldeas neolíticas. Hoxe en día temos en Vigo así... Non hai marcas de anos. Vedes, marcas de posibles aldeas neolíticas, pero non temos evidencias de aldeas neolíticas. As únicas aldeas que conservamos na actualidade son de 4.000 anos máis tarde, que son os castros galaicos. Pero aldeas neolíticas non temos. Vivían, non se sabe, se preto das Mámoas ou lonxe delas se viñan aí a realizar, non se sabe moi ben. Tamén faltan prospeccións arqueolóxicas grandes ao redor das Mámoas para saber como era aquele espazo urbanístico ao redor. Vedes, que está todo por facer ainda. Pero construían estas vivendas eternas para os seus mortos. O que quere decir que para eles, que duraban un pouquiño tempo, construían vivendas que seguramente terían que renovar cada ano, porque eran precarias. En cambio, para os seus mortos construían con esforzo inmenso, de anos e anos de traballo, vivendas eternas. Que ainda hoxe en día temos aquí, e que o gallado que duren outros 6.000 anos máis, non? E a cuestión é que, sendo tan bonitas, insisto, non eran para ser vistos polos vivos, sino polos mortos. Cubríanas de terra. Por certo, unha terra moi especial, non era unha terra común, non agarraban a terra que tiñan ali, porque eu aprendindo de outros arqueólogos, era terra moi puída, especial, incluso que traían de kilómetros de distancia. Pois eran toneladas de terras que había que mover para algunhas Mámoas, que algunhas teñen, as máis grandes de Galicia teñen ata 70 metros de diámetro de un lado a outro, pero as que temos aquí son ao redor de 20 metros, 15 metros, algunhas un pouco máis, pero iso, todo en perímetro, son toneladas de terra, e movíanas desa maneira. O que quere dicir tamén isto é que eles xa tiñan un concepto da vida despois da vida como algo eterno. Xa tiñan que ter unha visión espiritual do mundo, comprendedes? Do máis alá. De feito, fixados que a orientación que teñen as Mámoas, aí tedes, vedes, a Mámoa cuberta, imaginade que isto podía ser o dolmen de Dombate cuberto de terra. E era así. E somente desde fora se miraría algo así, ou ao mellor cuberto de pedra, cunha coiraza, por lo que se ten atopado noutras, pero nada máis. Ben, no seu interior é onde se depositaban os mortos. Supónse que son tumbas colectivas, ademais. Aquí non quedaron restos dentro como para poder ter máis detalles e máis coñecementos, pero polo que se sabe de outras que hai pola Península Ibérica. Isto onde buxe un arqueólogo de aquí preto de Vigo, que se chama Xurxo Constela, que ten tamén unha página web bonita sobre o Monte Penide, que temos aí detrás. Pois aí tedes o corredor de entrada, depositábanse na entrada ídolos, figuras, exvotos, vedes? Depois viña o corredor por onde había máis depósitos, pois vasillas, armas, etc. E ao fondo depositaran os cadáveres. E aquí tedes as lousas que cubrían, e depois toda a Mámoa ao seu arredor, sempre para que a terra non desapareza, teñen que ir con capas de pedras superpostas.
pedra de murrullo, porque así a chuvia ou que fose non nas desfacería, comprendedes? E ademais tiñan unha orientación especial. As mámoas en Galicia están orientadas normalmente cara ao nacente do sol ou cara ao solsticio de inverno. Tamén hai que virarse cara ao sur, cara ao sureste, de acordo? E teñen esa orientación, o que quere dicir que xa tiña que ter para eles tamén un significado simbólico, o sol, ou incluso a lúa, ás veces, porque a lúa tamén sai por esa zona, e a lúa é tamén moi vinculada coa morte, que sabe, aí tedes outro campo de investigación incluso. Pero, de acordo con esta orientación que teñen as propias mamas, saíron teorías, por exemplo, a teoría das illas de luz, que sacou un rapaz de aquí, que se chama Juan Pablo Coruxo Tilbe, e máis unha outra compañera que se chama María Teresa Domínguez Márquez. Pois estas dúas persoas, empezando a agarrar Google Earth, coñecedes todos o Google Earth seguramente, paralelo a Google Maps, e aí podes crear como é a saída do sol en calquera monte e demais. Pois empezaron a partir de aí a ver que eran capaces de localizar mámoas pola saída do sol, orientando aos equinoccios no leste e ao solsticio de inverno, e aparecían sempre o mesmo tipo de mámoas. Aplicaron outros programas entón máis sofisticados, con máis precisión, e fixadevos todo o que saiu por Galicia adiante, a localización de miles de mámoas, creando esas illas de luz. Por visto, creábanas, asentaban unha mámoa no lugar onde no equinoccio ou no solsticio de inverno saía o sol pola zona máis baixa do horizonte. Os nosos horizontes teñen montañas que soben e baixan, pois na zona máis baixa do horizonte, aí por onde saía o primeiro rayo do sol, onde daba na montaña, aí se levantaban a mámoa. Curioso, iso é segunda teoría destes investigadores. Outro campo aberto para vos. Vedes? Eu trato de ofrecervos aquí novas posibilidades para que collades un relevo nese futuro que necesita. E logo, ao redor das mámoas, naturalmente, se crearon todas esas historias e lendas que vos decía, que aí dentro vivían os mouros, por exemplo, como temos aquí arriba na zona da Redondela, a que estou traballando agora, que se mira a xente entrar e sair con libros na man, etc. Os mouros que teñen tesouros enterrados. Claro, eses tesouros enterrados eran pezas arqueolóxicas que se atopaban dentro das mámoas. Os cacharriños que dicía que la muller, que era azulexos rotos e demais, pois aí tedes algunhas mámoas nas que se toparon elementos completos. E, naturalmente, esa busca de tesouros levou a que, a partir dun libro ou unha versión de libros chamadas xenéricamente o Ciprianillo, houvese xente que neses libros que aparecen escritos xa a partir do 16, eses libros, hai un deles aplicado exclusivamente a Galicia, dicían onde se localizaban tesouros dos antigos. E con eses tesouros, con ese libro na man e esas pescudas, houve incluso permisos dos propios reis de España para que se abrisen todas as mámoas de Galicia. E aí, no século XVII, foi a principio do XVII, empezou o expolio máis grande de todo o noso patrimonio arqueolóxico neolítico. Levantáronse centos e centos de mámoas para ver que tesouros había dentro. E así non chegou. Se non houvese ese permiso real, moitas das mámoas chegarían incluso intactas ata a actualidade, pero debido a iso... Vou a empezar, porque senón non me date, porque temos pouco tempo. Mirad, que o grupo, eu teño que falar de arte rupestre, é moi difícil este tema, vos digo, a día de hoxe está todo sin investigar, está investigado, pero está sin investigar, por decir así, porque cada día nos atopamos, eu cada día teño máis incógnitas, cada día teño máis preguntas e vexo que avanzamos moi pouco. Tamén é certo que se invierte pouco en temas culturais. Como partimos? Bueno, primeiro de todo, pensade, arte rupestre. Arte rupestre non é algo que se dá nun momento determinado, senón que ven xa dende inicios, é dicir, dende o paleolítico. Eu voume centrar hoxe nun período máis adiantado do que vos falou Xosé, que era, ele falou do megalitismo, e eu irei un poquinho máis adiante, que será, vos sabedes, non? Polo período, despois do megalito, do neolítico, que ven? Sabedes que período ven? Que vos sabedes? Rápido. Calcolítico, moi ben, o dixetes por aí, calcolítico, idade do bronce. Entón, que esas grabados rupestres? Pois mirade, o grabado rupestre xeralmente aparece nun penedo, se estamos na zona sur, sobre todo, vai a ser sobre todo granito, pero se vamos xa máis á zona de Lugo, será lousa. Pero os grabados rupestres casi sempre se fan da seguinte maneira, é dicir, con un obxeto, que xeralmente é un obxeto lítico, pedra, non?
reincidindo, primeiro se fai un debuxo sobre a lousa ou a rocha e despois incidindo sobre esa lousa repetitivamente vaise conformando o surco do grabado. Eses grabados veremos que tamén probablemente estaban pintados, porque dende a nosa orixe, decir, a pintura é algo que nos sigue. E todo ao longo da toda a historia, ainda que nos deixamos grabados que non teñen pintura, vamos, o 100%, seguramente 99% estarían pintados. Entón, vedes que aí vos puxen que está formado por un conxunto de grabados con unhas características propias. Non é doado velo a primeira vista e dependendo a distintas horas do día que vayades a visitar os grabados, vades ver máis e máis. Non é a primeira vez que eu paso por unha rocha, non miro nada e vou noutro momento onde a caída a luz ao mellor é moito máis e dices, coño, como pasei outro día e non había nada e hoxe miro este grabado. Entón, o surco vai ter casi sempre unha sección en forma de U, que isto é importante, porque logo vai haber grabados históricos, nos vamos a falar dos prehistóricos, do calcolítico e do bronce, pero os históricos teñen xeralmente unha sección en V, porque xa están, digamos que feitos con piqueteados de outra maneira e casi sempre con xeitos metálicos. Entón vai haber grabados históricos. Bueno, a maior parte dos grabados vanse concentrar, que tedes aí, no cuadrante. Isto é certo, é dicir, a zona, sobre todo de Pontevedra, quizáis tamén é certo a veces porque se pasea máis, non? Aquí na zona de Pontevedra. Pero, ollo, están aparecendo moitos na zona de Lugo. En Lugo, por exemplo, digamos que a ventaxa que nos levan é que teñen como máis antigos, é dicir, aquí xa temos incluso do Paleolítico, algún resto, que isto é algo único, porque se vamos a Cobairos, vos conocedes, non? Seguramente que tedes oído falar, non é doado en Galicia topar restos paleolíticos. Primeiro, pola acidez que hai do chan, xa restos óseos non vamos a topar, ni tampouco no megalitismo, ni xa teñen que darse unhas condicións moi adecuadas, e non vamos a topar tampouco pola, digamos, a humedade que hai filtracións nas paredes, non? Entón, é moi difícil a topar. Sí que mantemos os surcos dos grabados, gracias a Dios, de momento, e iso, é dicir, a pesar do paso do tempo, é certo que os incendios, que falaremos despois, pois van degradando, fai como un desconche na rocha, que é como se fora un cadro cando está craquelado, non? Pois o mesmo fai ese efecto. Bueno, pero é certo que a maior concentración os vamos a ter aí e é certo que tamén se están dando aparicións de outras zonas que, bueno, pois hasta agora non era. Tamén é certo que, é o que decimos, dependendo de como estea a situación dos montes, pois, ou se hai moita sedimentación, capa de sedimentación non nos vamos ver, pero ás veces, por desgracia, os incendios son os que nos dan a aparición deses grabados, porque cando podemos patear e dicimos, pois aquí había grabados, que pasa? Que a maleza está por riba deles e o queimar, pois, vaise ver o surco, non? Entón tamén é certo que a veces o que é negativo, pois, favorece que aparezan cousas, non? Bueno, a localización, o normal dos grabados rupestres vades a topalos casi sempre a media ladeira, non é que estean nin zonas altas de todo, nin en zonas baixas, van a estar a media ladeira. E ás veces é importante, están situados en zonas que poden estar destinadas ben a pastos ou ben que serviron de braña para os animais, é dicir, zonas de acumulación onde asentaban os animais. E tamén poden estar moi próximos a xacementos. Por exemplo, aquí vos traxen unha localización que é moi bonita en a Cabecilla, en Santa María de Olla, en donde hai un grabado precioso e moi próximo a él pois temos un poboado. É dicir, é certo que a veces aparecen, e aquí vos trouxen outro exemplo, aparecen petroglifo, Mamua, este é o castro de Montes Sandeo, e aparece petroglifo, que vedes abaixo, unha mamua ao lonxe e un castro. Por qué? Porque os grabados rupestres, vamos a dar unha cronoloxía, sí, e agora veremos por qué. Pero é certo que os grabados rupestres poden estar perdurando ao longo do tempo. Non ten por que estar catalogados simplemente na idade de, digamos, calcolítico e idade do bronce. Quizás onde aí se vean unha maior proximidade, siguen, digamos, combinando con grabados en mamuas, porque os grabados, xosé, imagino que tamén por tempo, pero sí que é certo que nas mamuas do interior aparecen pinturas e grabados, O sea, é algo que se ven dando desde o principio. Entón, bueno, que tipo de rochas se tenden a elixir? Xeralmente, cando se trata de motivos case sempre abstractos, círculos concéntricos, óvalos,
serpes, por exemplo, serpentiformes, motivos tamén naturistas, que son, bueno, pues animales, cervos, pois xeralmente aparecen en superficies planas. Non é sempre así, pero bueno, a maior parte de superficies planas e a ras do chan, e poucos visibles dende certa distancia. Tamén é certo que se estaban pintados, obviamente, enseñados a media ladeira, pintados en superficie, era suficiente, ¿no?, que estuveran, pues daba igual que estuveran a ras de chan que un pouco inclinados. Pero sí que é certo que hai outros, como este que tenes aquí, que seguramente que coñecedes, senón é obrigado, isto é como ir a Capilla Sixtina, é obrigado que todo a xente de Galicia coñeza este petroglifo. O de Auga da Laxe de Vincios de Gondomar, que sí que ten, este chamábanlle a Pedra das Bandeiras, incluso, ¿no?, e que ten unha inclinación que eu me acordo facer aquí algún calco e cuidado, porque escorregabas hacia baixo, é dicir, ten bastante inclinación, ten unha espada de casi 3 metros, de casi nada, logo ten unha especie de escudiformes, que é unha especie, bueno, se interpreta como se foran roupas que levarían, que formarían parte do armamento, e logo ten unhas alabardas, que é unha especie de utilítico que tamén aparecen nos depósitos. Que son os depósitos? Bueno, pois o depósito son restos que aparecen nos xacementos e que nos van a dar unha cronoloxía, ben por carbono 14, e realmente, pois se nos dicen, bueno, pois este machado que aparece de cobre, pois é do 2500 a.C., xa temos, digamos que un modelo comparativo co arte rupestre, e vai nos dar, por exemplo, pois esa cronoloxía correcta. Este é o exemplo que vos decía de como se faría un gráfico que os saquei do Parque Arqueolóxico de Campo Lameiro, que vos non sei se o visitastes, pero tamén é bo porque engloba ese calcolítico, e vos dice como sería, non? Entón, desde, bueno, pues probablemente con algún útil de cuarzo, pode ser cuarzo, bueno, xeralmente o que abunda aquí nesta zona, non? Utilizarían como percutor e primeiro fan o debuxo, imaginamos, quero facer un círculo concéntrico, fan o debuxo, que sería o número 1, o 2 sería o delineado, que sería para gravar, xa marcando fortemente, e logo con percusión directa e abrasión, ao último de todo. A xente pregunta, oye, botaría moito tempo facendo os grabados? Pois mirade, se somos novatos, podemos botar toda unha mañá facendo un grabado, seguro que non sabe mal. Ahora, como se xades, teñades práctica, isto 5-10 minutos e non tardades máis, é dicir, é todo práctica. Eso está feito por arqueoloxía experimental, é dicir, cando facemos experimentos de como se pode facer e como poderían chegar a facer ese tipo de representación, pois eso está comprobado. Logo, dous grandes bloques temáticos que debedes ter en conta da arte rupestre, que dades a topar sempre. Os xeométricos, que están formados xeralmente, bueno, por círculos concéntricos, seguramente coñecedes o laberinto de Mogor, ¿no? Tamén que non trouxen aquí, creo, pero bueno, que é algo que aparece na zona, sobre todo do sur, da zona de Galicia, combinacións circulares, círculos concéntricos con coviñas, este de Laxe das Rodas, na Coruña, e logo tamén de temática naturista, por exemplo, este gran cervo de Laxe dos Carballos de Campo Lameiro, que non sei se vedes que leva enriba do lombo. Alguén o ve? Frechas. Bueno, pois esos círculos concéntricos a veces aparecen asociados a eses animais. Se me vades preguntar cal é o significado destas representacións, vos direi que nin eu, nin ninguén vai saber decirvos realmente o seu significado. Poderemos achegarnos o significado en algún momento, pero nunca vamos a saber o 100%. Desde logo, probablemente esta xente que facía representacións non era calquera, é dicir, probablemente tiña algún tipo de poder, é o que nos conocemos co nome de chamán, non? Algún bruxo, alguén que tiña unha capacidade e que baixo seguramente sustancias psicotrópicas que as hai en Galicia, pois de alguna maneira facían estas representacións. Era importante, nós hoxe en día bueno, pois temos fame e vamos á nevera, verdad? E o temos todo. Ou, se non temos nevera, vamos ao super e o mercamos todo. Pero que esta xente, o día a día, era buscar o pan de cada día, que era sair a cazar. E había épocas que non eran demasiado boas, e entón, lógicamente, morrerían moitos. É certo, o que vos dixo aquí tamén Xosé Couñago, que chegar aos 40-45 xa serían ancianos.
Entón, probablemente a media, pois eso, 35, os que duraban máis eran os romanos, que serían posteriores, que levaban mellor vida, pero desde logo na época do Calcolítico vivir con 35 años era moito, as condicións eran moi duras, probablemente. Bueno, hai unha... sí que é certo que hai un gran problema na datación de algúns dos gravados rupestres, como poden ser as coviñas, porque as coviñas é algo como moi... que significa que significado teñen as coviñas? Mirad, aquí temos un no chan, probablemente para eles tiña o seu significado, pero nós non nos vamos a saber. Desde logo, algo querrían significar, e moita xente relaciona co tema astronómico. Mirade, aquí tedes, hai varias interpretacións. Temos a arqueoloxía da paisaxe, que se dedica, bueno, pois, desde que están ubicados a media ladeira, o significado. Estou a acordar agora o de Nazca, en Perú. Vos escoitastes algunha vez a cultura Nazca de Perú? Bueno, vos sabes que hai unha representación xigantes, ¿no? Que a día de hoxe, bueno, pues tratan de buscar o seu significado. E parece ser que estaba moi en relación co aproveitamento da auga, ya de que hai un deserto, que estamos en zonas pois, que escasea determinados elementos, e probablemente estaban moi relacionadas con eso. Teñen todo o seu carácter ritual e simbólico. E desde logo, estas, en concreto, bueno, pois tedes aí a chamarismo, interpretación astronómica, solsticios e equinoccios, e hai investigadores que vos puxen aí que se centran en o que se chama paleoastronomía, nada máis e nada menos. Entón tratan de buscar certo sentido científico a unha serie de coincidencias entre os petróglifos galegos que tratan de vinculalos pois, a orientación do sol, as liñas, etc. Isto está, ten todo o sentido de ser porque hai épocas de colleitas boas, épocas de colleitas malas, e hai épocas de fame en donde eles, lógicamente, tenían que facer algún tipo de motivo, de algún rito para, de algunha creencia que tiña, lógicamente, fixados o poder que tiña a morte, que vos acaba de falar ahora Xosé Coñago, que movían toneladas, e ás veces transportaban durante kilómetros pesadas pedras para facer os enterramentos. E coñecemos da súa morte, pero non coñecemos como vivían. Como é posible que, podendo facer enterramentos con esa potencialidade, non foran capaces de construir casas? Non o cree ninguén. O que pasa é que probablemente que o que nos conten a veces do Neolítico, que eran sedentarios, non mo creo. Probablemente eran todavía nómadas, e a importancia do máis alá, fixados, aquí se vivía moi pouco, 35, 25, algúns morrerían incluso transportando esas lases que nos falaba ahora él, e construindo ese tipo de elementos. Entón, este tipo de cosas hai que ter en conta. Logo, representacións figuradas. Bueno, sí que é certo que hai representacións que están a medio camiño entre figuracións e algo de simbólico, máxico. Iso vamos a ver tamén con algunhas figuras que teño aquí. Logo, os temas máis frecuentes son os zoomorfos. Había todo tipo, había xabaríns, coellos, pero casi sempre, non sei se vos dades conta, acabar representado os séquitos, os cabalos e os cervos, porque tamén é a materia prima coa que se alimentan. Logo, antropomorfos, mitad humano, mitad animal tamén. Figuras concretas como armas e figuras chamados ídolos cilindro que teñen ese carácter ritual. Mirade, cervos, como este que non sei se coñecedes, que é o de Matamá, o único cerviño que hai representado, e que, por desgracia, é propiedade privada, que a Comunidade de Montes está intentando facerse con el e non é doado. Entón, bueno, cada vez que limpian o monte tamén tratan de limpiar alrededor del. Este foi obxecto de paso de incendio, igual que foron no 2006 moitos dos gravados rupestres, e por desgracia, bueno, pois tamén está afectado por os incendios. Estas son distintas representacións del dibuixo de un dos máis expertos conocidos, que é Fernando Javier Costas Goberna, que é un dos máis expertos en arte rupestre, eu sempre o digo, e tamén aficionado a arte rupestre, e que seidades que moita da xente da universidade bebe desta fonte. Entón, aí aparecen unha esquematización de tipos de cervos con armas cravadas. Posiblemente isto represente, en vez de este cervo central con un rectángulo axedrezado, posiblemente asociado a trampas, que ten todos a razón de ser,
este que mirábamos antes, de Campo Lameiro, coas frechas cargadas no lombo, é dicir, desde logo ten unha asociación con ese carácter de caza, con ese carácter máxico, simbólico. Mirade este que lle representa como un círculo concéntrico, non? Como unha especie de tabla dentro desa, e al lado, non? Que, bueno, habría que ver se esas, eu penso que están consideradas como prehistóricas, pero é verdad que a veces os cervos, hai xente que vai con unha tiza, que eso non deberes de pagar nunca, marcar ou para sacar a foto. Hai algúns que xa retorceron o pescozo, vale? Porque como non ven, van marcando por onde non é, o suco ao final aparece retorcido o pescozo. Entón, eso todo hai que tener en conta. A figura humana é outro dos elementos, representativos nesta arte rupestre, xunto cos zoomorfos, e que aparecen moitas veces cazando ou incluso a cabalo, non? Deles. Vedes aí incluso que levan armas, a veces armas arroxadizas, como se foran a cazar algún elemento. Bueno, isto desde logo ten todo un significado simbólico. Que mirade, aquí hai un homiño, vedes? Un homiño que non separaron, é moi esquemático, con simplemente un puntillo tal, e sin embargo, fixade o arma. A arma con todo detalle, é dicir, coa nervadura central. Por que se paran no detalle da arma e por que a fan tan grande? Pois obviamente aquí nos está falando de un tema de, posiblemente, de caza, pero tamén de guerra. A importancia do metal, porque estamos na idea do metal calcolítico, por certo, que non vos dixe, significa que vos sabe? Calcolíticos. Idade do cobre, vale? Primeiro, traballan co cobre, logo misturan co estaño, que é algo que vai haber aquí, e se misturamos cobre co estaño, vai nos dar bronce, de acordo? Que logo xa as armas serían moito máis potentes. Bueno, puñais, espadas, alabardas, son os elementos máis representativos. Vedes, aquí aparecen unha serie de espadas e puñais que tamén nos aparecen nos xacementos, polo tanto, a cronoloxía non é dudosa, é dicir, se ti tes o mesmo modelo representado, nos estás dando unha cronoloxía. Por eso é importante a veces, non? Nos grabados atopar as armas. Non hai moitas, aquí en Vigo, hai a de Sárdoma, que hai a de Sárdoma, que logo veremos, en donde aparte unha alabarda. Bueno, estas son a representación, vedes, non? Exactamente igual que este aparece en Santiago de Compostela, son varias, están colocadas en orden, unha hacia arriba, hacia abaixo, con nervo central, polo tanto, vamos, non hai dúbida, este sería de remache, aquí faltaría de empuñadura que leva aquí, que probablemente sea de madeira, e pola humedade non se conserva, pero realmente isto é un elemento modélico para datarnos unha cronoloxía dese grabado. Alabardas, vedes, aquí tedes a de Petroglifo da Lase, de Sárdoma, que tedes abaixo, vedes, a alabarda. Pois ese está aí, o podedes visitar, que está en Sárdoma. Outro dos grabados que se pode visitar. Bueno, os escudiformes, isto en Conxo, que non lembrei en Santiago, en donde de novo aparecen esas máscaras, en donde nos ahora nos chama atención, estamos no Entroido, e esas máscaras, non? Que decimos, bueno, onde procede todo isto? Probablemente a súa orixe veña de aí. Entón, que non vos extrañe, eu me gustaría que recuperaran tamén estas máscaras, xa que temos o modelo na arte rupestre, para poder leválo a estas festas, porque forma parte desa tradición. Hai que darlle ideas aos de Entroido, para que vexades que temos modelos de máscara que tamén podemos... Eu nunca vi ningún tipo deste modelo representado en Entroido, tedes unha idea xa para facer algo. Bueno, embarcacións, algo moi importante, tamén vamos ter representacións de barcos. En Oia hai como 3 representacións que se coñecen de barcos. Esta é máis interesante, unha embarcación que coincide todo con un modelo do mundo mediterráneo. Outro dato que nos está dando, non temos escrita, pero sí que temos esas representacións que nos están dicindo, están falando, e dicen, señor, se este barco é da zona do Mediterráneo, por aquí viñeron tamén e tuvimos contactos con ese, e hubo intercambio con esa xente do Mediterráneo. E arriba, que agora non lo apreciamos, aparece unha cantidad de cervos preciosos. Isto está a luz rasante, para que vexades que se ve moi ben, se vades a luz de día apenas vades ver o surco del, e por desgracia, a rocha, isto estaba nun río, golpea e o que fai é arrasar parte do gravado.
Hai hoteles, mirade que bonito, eses gravados que están feitos a oco relevo, preciosos, en donde hai cervos de distinta e ademais parece que corren todo nunha mesma dirección, non? E esa embarcación que ten toda a pinta de ter ese contacto, por eso vos puxen aquí hai elementos que do mundo do gravado, como a esvástica, o conocida esvástica do Miño, que nós sempre asociamos ao tema dos nazis, pero non ten nada que ver, é dicir, está aí na súa orixía greca e do mundo grego e romano tamén estaba aí. Entón, estas formas de espirales, non? Que aparecen tamén, pois é moito do mundo mediterráneo. Entón, a mellor deberíamos, nos quixeron vender a moto no seu momento de que procedía moito do Atlántico, cuidado cos celtas, ese sería outro tema a tratar, pero temos máis influencia, eu creo, que do Mediterráneo vendo este tipo de cousas que, de feito, cos obxectos que van aparecendo, que do mundo Atlántico. É máis navegable o Mediterráneo. Que pasa? Que logo navegar e chegar a Galicia non é doado. Probablemente o día que se paga, fixademos, xa empeza a ver, pero o día que se paga realmente, que non está sin facer excavación subacuática, vamos a levar grandes sorpresas, porque probablemente de 40 barcos que sabían do mundo fenicio, que andaban do mundo mediterráneo, pois ao mellor chegan aquí 5 embarcacións e o resto quedaban na zona do Atlántico, pero realmente eu creo que temos moita sorpresa dentro, enterrado no mar, e que nos poden sacar de moitas dúbidas. Mira, en Galicia tamén temos unha serie de representacións que a xente non se para, por exemplo, este de Rotea de Mendo, en Campo Lameiro, que é un calco de Javier de Costas Goberna, e, fixadevos, aquí temos unha figura que é unha diosa do mundo creta, que, oye, pois non ten nada que envexar. Probablemente tamén se trate dese mundo que teña que ver con esas deusas, non? A fertilidade, neste caso. Bueno, en Matamá tamén temos outro petrólico que chama moita atención, que son como especie de ídolos, non? Idoliformes, en donde aparecen pues, unha serie de cabezas. Bueno, estos si os ven en os de canal de Max e estos canales que fan e tal, dirán que son os extraterrestres. Pero realmente, estos son o que nos chamamos ídolos e que están formados por un montón de cazoletas, pero realmente, bueno, teñen esa forma, o que vos decía, antropomorfa, non? É dicir, entre un ser humano e un idoliforme. Bueno, estos son muiños naviculares rupestres, que non lo puxen aí, pero isto está na zona de Coruxo, vale? Cuidado, porque estos son muiños naviculares rupestres. Moitas veces están catalogados como arte rupestre, pero en realidade estos muiños servían para moer, non solo, fíjadevos, sustancias psicotrópicas que probablemente varían, porque de feito se fixo en Auga da Laxe un experimento con un muiño navicular, Fábregas, o catedrático, eu estuxen aí un libro e creo que o recollei tamén, e se analizou unha cavidade onde non estaba tal e había restos de sustancias psicotrópicas, pero tamén é certo que aí machacarían gran, non? Para o día a día, pero probablemente incluso os que son máis fondos para o mineral, vale? Porque o mineral era importante tamén, e sobre todo para o estaño. Bueno, a cronoloxía, para situarnos, que non vos dixen, a maior parte que falamos calcolítico, xa sabemos, non? Que significa calcolítico. ¿Vos dixen? Que significaba? De cobre. Moi ben, están atentísimos, vale. E como contamos? Bueno, aí tedes, non? A escala, para que se dades, é dicir, estamos no ano 100, a partir de aquí da nosa era, porque Cristo, e de aquí, no ano antes e despois de Cristo. Contaríamos al atrás, é dicir, nos situaríamos, onde estaríamos? Aquí, por aquí, non? Mais ou menos, 2500 ou 1600, por aquí, iríamos do calcolítico e despois chegaríamos ata aquí, por exemplo, hasta esta metade, que aquí xa empezaría no 800, quen o sabe? A cultura que? Castrexa, no 800, a idea do cerro, vale? Bueno, estos quen o realizarían, que vos dixen, non? Algún tipo de personas con algún tipo de, sabedes que hoxe en día aquí chamanse curandeiros, pero sempre hubo, hai unhas persoas que teñen uns poderes, eu creo firmemente que tamén os teñen, porque eu xa teño visto que hai curandeiros que solucionan mellor que un médico, entón algo teñen que nós non sabemos e que teñen esa capacidade para curar. Seguramente eran os que controlaban a vegetación, sabían que ervas curaban, que non, e ademais eran os que teñen esa capacidade para facer ese tipo de rito. Bueno, a interpretación non vamos a saber, que xa vos dixen ao principio, o seu significado, nunca vamos a saber o verdadeiro significado, pero sí que nos podemos achegar a eles. E
Desde logo, o que vos dixen, armas metálicas que non estarían, que son representadas, non estarían ao alcance de todos. Logo, habería, eso sí, tería esa categoría de prestixio social, non? E logo tamén que expresaría un discurso sinxelo, para que vos quededes, é dicir, con esas tres elementos. Logo isto, sí, estarían pintados, xa vos digo que, vamos, 100% que sí. E o que me interesa aquí é a aplicación. Como aplicarían a pintura? Mirade, habería a forma, a técnica simple e a complexa. A simple sería, é dicir, eu collo a pintura, que vamos a ver os pigmentos, e botaría directamente sobre o surco. A outra sería un revocado. Xeralmente o revocado suele ser para zonas no interior, por exemplo, unha cámara funeraria, da que vos falou antes Xosé, é dicir, vos faredes un revocado con unha, digamos, con unha, superficie de caolín, por exemplo, e logo botades a pintura, os pigmentos. Pero que clase de pigmentos? Porque esta xente non tiña as pinturas que vostedes agora. Entón, primeiro, que cores empregarían? Vermello, negro e branco, sobre todo, que son os cores que máis aparecen. Entón, utilizarían un tipo de resina, que sería o que vos puxen aí, un adhesivo, o aglutinante, ou ben podería ser unha especie de aceite tamén, que podería servir, vale, como aglutinante, e logo, aplicarían o pigmento para lograr diluído con agua, de tal maneira que, mirade, utilizarían terras coloreadas, por exemplo, para os vermellos, ou minerais de ferro, para conseguir o vermello, que moita xente falaba tamén de sangue. A sangue sería utilizada, pero, desde logo, o que máis se utilizaban era isto, é dicir, por análisis que se fixeron, son minerais de ferro. Logo utilizaban carbón de osos, por exemplo, ou incluso carbón vegetal para o negro, manganeso de ferro, o sea, materiais inorgánicos. E logo, para o blanco, que existe aquí en Galicia, sería o caolín, vale? O branco que utilizaría. De tal maneira que, mirad, aquí tedes carbón vegetal, carbón de osos, óxido de ferro, hematite ferroso, es decir, óxidos de ferros, e caolín, para utilizar, para pintar eses gravados, eses surcos deses gravados. Aquí vos truxen unha ortostato, non sería a mámoa, sino que sería os ortostatos, son as pezas grandes que conforman a cámara funeraria, donde, para que vexades que estarían gravados, hai surco, hai grabado, pero estarían pintados. E casi sempre aparecen como meandros, zigzags, dentes de león, que le chaman en forma de triángulo, son os máis representativos. Estos vedes aí, pinturas en Forno dos Mouros, vedes, non? Con unha especie de vermello, pero laranxa, que é o óxido de ferro. Logo, estas cores están tamén moi diluídas, porque sabedes que coa humedade, a Dios gracias que van chegando, pero este tamén, tedes aquí o dolmen de Dombate. Vale. Esto era un pouco para establecer a tipología, como vamos colocando cronolóxicamente en función das armas que van aparecendo, un eixe cronolóxico, simplemente era eso. Contextualización, isto un pouco para saber que clima, non sei como vos detecto. Estamos por aí, sí. Xa daba tempo, moi rápido, sí. O tipo de clima que viviría esta xente, sería máis fresco e seco do que estaría no mundo atlántico, no período atlántico, que sería no megalitismo. Logo, que tipo de vegetación habería? O vades ver moi facilmente con isto, mirade, con este esquema. Aquí temos, tomarían, sobre todo, fabas, landras, amendua, abelás, centeo, trigo, o trigo daqui, precisamente. Logo, habería nabos e chícharos, fundamentalmente, vale? Logo, tipo de animais, équidos, cabalos, cervos, chavaríns, coellos, gando vacún, peixes, todo tipo de moluscos que vos atopedes no mar e que xa desapareceron. E logo traballarían, lóxicamente, o liño, a lá, vale, un pouco para que vos situedes como vía esta xente. E practicarían a construcción de cerámica e de baixelas. A cerámica, lóxicamente, é moi tosca porque non teñen todavía o torno. Entón vai ser todo traballada a man, moi manual. O traballo do metal, coa tecnoloxía do cobre, despois virá, aparece o estaño e misturan e aparecerá o bronce. E, este é o traballo dos metais para que vexedes como traballarían os metais.
que hasta moi pouco co cristal se facían algo, que me acordei vos soprar. Bueno, os intercambios, lógicamente esta cerámica que se va a extender por todo, pues, que está toda extendida por toda Europa, isto é froito deses intercambios que miramos, que probablemente tamén veñan dese mundo mediterráneo. Esa cerámica que vos coñecedes campaniforme, que se chama así porque ten forma de campá, pero invertida, non? Que é moi bonita. Ten o que se chama o rorbaco, e dicir, está totalmente decorada, non hai nada que non quede sin decorar, e moi sinxela, que se fai con o rabo incluso de algún vegetal, de algún motivo, punchas que se fan moi sinxela. Bueno, hai un crecemento demográfico e aparecen, para que vos dedes conta, este tipo de poboados que están reconstruídos porque apareceron manchas de cabanas en Campo Lameiro e que non serían, probablemente, moi distantes das que serían no Neolítico, é dicir, probablemente feitas con adobe, con palla e pouco máis, moi pequenas como as castrexas, pero con barro e pouco máis, é dicir, a cuberta totalmente vegetal. E pensade que o vivir todos serían como unha fortificación, algúns aparecen incluso fortificadas con pedras, en algúns lados incluso cando habería un incendio arderían todas, porque aquilo era palla e ardería todo. Por iso traballos metais que generalmente están fora. Logo, simplemente decirvos que irían enterrados, a diferencia de dolmes, a medida que vai pasar o tempo, durante un tempo permanecen esas cámaras funerarias, pero despois vanse facer máis pequenas, son máis prácticos. E o que fan son cistas, que son lases de pedra, que tedes aí colocadas con morto. É dicir, xa non moven esas toneladas de terras, fanos moito máis sinxelos. E van a ser casi sempre individuais. Pode haber algún colectivo, pero son enterramentos individuais. Isto é moi semellante, vedes que aos enterramentos aparecen, dicir, os mortos entérraselle coa comida, coa bebida, porque queren no máis alá, e aparecen as espadas, as armas e unha serie de elementos que son de adorno. Neste caso serían adornos de cabelo, probablemente, o sea que nos está dicindo que levarían o cabelo longo. E bueno, gravades rupestres históricos, para que sepades que tamén os hai, tabuleiros de xogo, bueno, que vamos a tomar, 3 en raya, bueno, isto xa me os salto un pouco, e quería chegar aquí que era a conservación, un pouco para que vexedes, mirade, os incendios é algo totalmente negativo para os gravados rupestres, vale? Calquer incendio que haxa, eu sufro, porque é como se lle queimaran a piel por riba, non? Como se tes unha cuberta e xa queiman. Mirade, isto é o que trae. Despois, a chuvia, o vento, o que fai é craquelar e solta e perdese o gravado totalmente. Entón, claro que hubo incendios ao longo de toda a historia, pero claro, cantos máis se lle perde. Este é o Cotobá de Lombo da Costa no ano 2006, cando arrasou con todo. Fixadevos, o petróleo está aquí, que este de aquí arriba, e queimouse todo alrededor. Menos mal que tiña o cierre, ainda así. Claro, se hai un árbol grande, se cae en riba, o que fai é dañalo. A parte da rotura que pode dar, pois lógicamente o calor levanta, non? Logo, bueno, hai xente que utiliza maquinaria pesada sin control, entón arrasa desde mámoas, petroglifos, porque claro, se non lle indican, o home tampouco sabe deso, non? Canteira. A canteira foi algo que esquilmou non só gravados rupestres, non só mámoas, sino tamén incluso cavidades onde vivían os nosos enterros. Porque non me creo nada que as cavidades tean só en Lugo. É dicir, aquí había cavidades dende o Paleolítico. Aí tedes o Porriño, na zona de todo, que debeu de ser unha tapuerca na súa orixe. Sí, sí. Estado, como era? Que non me sale o nome. A cova, non, as cavidades do Folón. As cavidades do Folón aparecen sin calcolítico, ademais. Pois aí donde foi, digamos que explotada por las canteiras, pois desaparece, pero probablemente houbera cavidades donde vivía esta xente no seu interior. Bueno, as pinturas que se fan, isto xa grafitis en lugares que non se deben, non? É dicir, alguén se lle ocurriu facer esta enorme idea que estropeou todo. E logo, bueno, hai xadementos que son así, literalmente, mortalmente atropelados, porque claro, miran unha pedra, non sabe se hai un grabado, e pasan por riba del, a facer o caballito. Isto non é nada, porque eu xa teño visto quarks pasar por riba, ou motos, incluso por mámoas, que lle fan, ai, mira o lombo, e van, vai a mámoa, bueno. Entonces, que deberíamos de facer? Pois primeiro, non tocar, non pisar os gravados rupestres, e se o facedes descalzos, con calcetins, e evitades, porque a veces
o grano da superficie da rocha está moi levantado, dependendo do tipo de roca. Entón, parece que non facedes dano, pero se van pasando xente por riba del, arrastrades ese grano. Entón, evitade non pisalos e, sobre todo, con calcetines tibades. Non remover, é dicir, que non andedes a remexiar, nin marquedes con unha tiza, nin con unha pedra, nin con restos para marcar o surco, porque deterioraríase o grabado. É dicir, vamos marcando e, ao final, facémolo mal, porque se non vemos ben, seguramente que acabaremos marcando mal o grabado. Logo, non facer grafitis, lóxicamente, e non limpar se non sea con material especializado. E o importante, divulgar. Como que vades a facer, creo que nas visitas, non que vamos a sair, e divulgar é importante. Sobre todo, hoxe, esta iniciativa, eu creo que xa chería en Noraboa, pero sigo dando, porque estas iniciativas deberían de telas todos os institutos. E logo, lóxicamente, tamén musealizar zonas en donde se sabe que hai grabados para que a xente evite pisar. É dicir, isto xa sabemos, ahora temos aquí unha pasarela, para que vamos a pisar, non? E además, se temos o letreiro co debuxo marcado, para que vamos a pintarlos? Vale. E logo, bueno, a investigación. Importante, investigar. Neste caso, aquí se está facendo un traballo nun calco. E, bueno, aplicación do método etnográfico, o truxen, porque tiña aí unha cinta, pero se queres que fagan as preguntas, dunha grabación de Pedra Moura, de unha muller que se chama Carfe, e que falou en primeira persona, do que é moi interesante, de como ela mirou a Moura na rocha. Entón, bueno, pues que fagan preguntas. damos un forte aplauso a Elisa por todo o que nos acaba de contar. Estamos un pouco por el tempo, pero non pasa nada, porque con 5 minutillos máis ou 10 tampouco ides perder moito. Entón, agora gustaríame daros a participación a vos. Así que, alguna persoa de todo o grupo que teña alguna preguntilla, por favor, para facerles a Xosé Nico. Tes alguna pregunta? Aquí. Vale. Perdón. Paso aquí rico a Alejandro, que tenga alguna pregunta. Hola, ¿escucha bien? Vale, ella. Unha pregunta. Os marcados que hai nas peles, que son de forma circular, e non se sabe exactamente o que ao lado hai máis, que está como o círculo grande, logo están círculos máis pequeniños. E se eso fora un mapa, unha especie de mapa para indicar onde están distintas cousas importantes para eles. Mira, esa pregunta vai para mí, ¿verdad? Directamente. Creo que sí, Bueno, ¿cómo te llamas? Alejandro, acabas de decir algo que non é para nada descabellado. Pode ser un mapa, e de feito, nas interpretacións que se fixeron de arte rupestre se daban tamén como posibles mapas. O problema é o que dixeron aquí, como está sin prospectar ou sin facer un estudio, digamos que a nivel de arqueología de paisaxe, é dicir, podes excavar unha rocha alrededor, pero tamén é conveniente excavar o seu alrededor. E además, aí é onde podemos atopar, como aí, non? A mellor unha mámoa, un castro ou algo que nos está indicando que poda ser un mapa. Pero como non hai nada escavado, non podemos decir non. Vale. Como el círculo grande, como que fuera, aquí estoy. Lo típico que pone un cartelito, estás aquí, te marca. Pues, como es. Eu entendo o que queres decir, porque rompemos a cabeza moitas veces con iso, pero hasta, é dicir, podemos achegarnos ao seu significado, pero nunca vamos a saber o verdadeiro significado. Oxalá que algún día se escabe unha zona amplia e nos diga algo, pero desde logo, ou pode tamén, hai xente que relaciona con auga, non? Con necesidade, porque a auga que tiras unha pedra, a onda que fai a pedra na auga, esas ondas que fan tamén é o mesmo. Miras o ceo e podes estar significando pois algún tipo de elemento que está no ceo. Entón, non o podo decir, oxalá te pudiera decir, pero xa te digo que cada día sei menos disto. Cada día teño máis incógnita. Temos outra pregunta por aquí que vos vai facer Manuel. Eu quería preguntar unha cousa que me di conta nesta charla, é que eu pensaba que unha mámoa se facía para enterrar os familiares dunha persoa, non de varias. Entonces, quería preguntar se as mámoas son como un cementerio. Sí, en efecto, as mámoas son un cemiterio, e os grupos, os conxuntos de mámoas chamanse necrópoles, non? Lugar onde viven os mortos, que son colectivas, quere dicir que se enterraban aí,
moitas persoas ao longo dos anos, comprendes? Agora enterrábase unha, despois viña outra enterrábana tamén, e foronse enterrando ao longo de miles de anos, incluso as persoas. Por lo tanto, pudieron empezar como un clan familiar, en efecto, unha mama pertencente a un grupo familiar, e foronse desenvolvendo ao longo dos anos enterrando máis persoas. Eran colectivas. Escúitase ben. Sí, escoítase. Sí. ¿En qué año se dieron cuenta de que eran magos y no era lo que se natural eso? O sea, cuando empezaron a darse cuenta que existía eso. Home, está evidente porque unha mamo é unha construción artificial dende o momento en que dentro se ve claramente que existen unhas construcións feitas en pedra. Entón, detectalo ben. É certo que haberá mamoas, incluso, que forman parte da paisaxe que parecen protuberancias de terra e a medida que excavas nelas, a mellor atopas dentro esa construción pétrea, vale? Pero sí, recoñécense rapidamente, non hai problema ningún. Muchas gracias. Efraín, calle, ven. Aún no se sabe dónde vivían los constructores de las mamas. Porque si tienen la capacidad para construir una mama, tendrán que ponernos en casa. No, mira, eso é unha pregunta que está sin responder, porque o problema que temos en Galicia é a acidez que hai na chan. Entón, ti podes atopar, que isto sí que hai na zona de San Cosme e na zona de Cubi, aí atoparon fondos do que podería ser algunha cabana. Pero non aparece o material, porque ese material se desfai, ese material orgánico se desfai. Entón, se estuviéramos a medio no medio do deserto, pois atoparíamos algún resto óseo, porque se conserva no medio da area e pola temperatura. Pero aquí, entre a chuvia e a acidez que ten o chan, imposible. Entón, a pregunta que eu sempre fago é se esta sintetilla, como dices, a capacidade de levantar esas mamas, como é posible que non pudieran facer vivendas ou non fixeran vivendas? Pois probablemente porque eran nómadas e se movían de un lado a outro e de tal manera que non lles compensaba facer unha vivenda se tiñan que moverse. A ver, a caza non estaba carón todos os días, había que moverse de espacios e incluso a recolleita dos elementos, como pode ser a froita ou que fora, pues tiñanse que ir movendo de zonas. Entón, é imposible que fixeran para estar vivindo asentados. Se tiñan que ter, pois eso dice sempre, o neolítico estaban asentados. Non me creo nada de que estuveran asentados durante este período, porque senón farían as súas casas igual que construían monumentos funerarios. Entón, non sabemos. E no Castrizo pasa ao contrario, é dicir, se sabe como vivían, pero non sabemos como morrían. Onde están os cemiterios dos castros? Entón, é probable que incluso se incineraran durante un período de tempo. A lo mejor lo que pensaban, como ellos creían después de la muerte iba a haber otra vida, a lo mejor la casa es la mamá. A lo mejor ya la estaban construyendo. Estaban construyendo una grande, como a lo mejor tenían así un pequeño asentamiento para dormir y tal, pero estaban construyendo la grande para toda la familia. No, se for así aparecería material, ¿no?, de vivenda dentro de... E sempre aparecen os ansuares que son de enterramento, junto con eses elementos. É imposible. Tería que aparecer algo da súa vivencia, a súa permanencia, e non eses ansuares. No, yo no digo que vivieran dentro. Me refiero que era como una casa para cuando estuvieran muertos y que estuvieran ahí como resguardados. A ver, eles desde logo daban importancia á morte, e para eles eso era a casa do seu futuro. É dicir, nos ahora hoxe en día non lle damos casi importancia, é dicir, dicen, morremos, que nos tiren unha cuneta. Eu xa desfruntei alguna vez esa expresión. E dicen, coño, pero si é a vida, onde máis tempo vas a pasar é no máis alá, non? Deberíamos de ter un cementerio todo decorado, adornado, porque realmente onde vas a pasar. Entón, como a xente perdeu as creencias, e dalle igual, como que ya o máis alá non importa, pero para eles era a segunda vida e sabían que aquí non iban a vir. Entón, ten máis sentido dar importancia á morte e non como a nós, non? Que non lle damos, porque eles, o seu valor, fíjate a creencia que tiñan que ser para mover esas toneladas de pedra para un enterramento. Seguimos con as dúas últimas preguntas, todos parece. Efraín. ¿Se han encontrado, por así decirlo, objetos o armas fora das mamas?
O Río das Mamuas, sí, se atoparon. Incluso, non che digo en todo, pero cerca de algún petroglifo tamén, algún útil, lítico, que foi empregado para facer, porque además teña forma e tal, sí, eso sí. Eu teño topado varias veces, indo por os montes, machados paleolíticos, neolíticos, é dicir, dos máis antigos, da época tamén das Mamuas, e o que se debe facer cada vez que atopedes calquer obxecto así que poida ser prehistórico é leválo ao museo. Eu sempre o levei ao Museo de Vigo, o que está en Castrelos. Entón, ali xa me dicían se era un obxecto auténtico ou non. Sempre o foron, pero iso primeiro que hai que facer, porque aparecen espallados por todas as montañas. E por último, Nico. Pode haber, o sea, é posible que haya petroglifos enterrados, o sea, que se entonces, esos podrían, é posible que haya enterrados, porque lle caeu terra encima, esos podrían seguir pintados. No, a pintura é algo que se esvai, é dicir, porque os petróleos non deixan de ser algo que están ao aire libre. Entón, o chorreo de agua, é dicir, que penetra, incluso que tuviera un sedimento por riba, é dicir, esa agua vai filtrar por esa raíz. Entón, o que está constantemente, é dicir, estamos falando de fai 4.000 anos, imposible que se conserve, vale? Ou estar nun recoveco e dentro dunha cova onde non lle cae nada de agua, que é moi difícil, pero que podemos atopalos, eu non digo que non, mirad en Covairós, ¿no? E por outras zonas. Pero vamos, deben de ser, microscópicas. De feito, aparecen restos de pintura en Mamuas, en ortostatos, pero vistos, xa con casi con trabajo. Ben, pois non hai máis preguntas, vamos a dar por finalizado algo, así que, por favor, por la